Os problemas de falla de persoal e a sobrecarga de traballo entre o persoal médico deste centro hospitalario é unha das principais razóns que levou aos facultativos a iniciar hoxe un calendario de movilizacións. Culpan a Consellería de buscar parches momentáneos ou exceso de gardas nalgúnas especialidades, pero sen establecer un protocolo claro en cada caso. Nos queremos sentarnos que se protocolice que vai a pasar cando hai incidencias e cando se supón un sobreesforzo para o persoal que está traballando. Temos que buscar unha solución coa medicina interna. Non podemos estar tan poucos médicos traballando de mañán cando en outras especialidades, se pola mañán estamos menos, pois anulan consultas, claro. Eu non podo estar en 2 sitios a vez, pero iso é un presuicio para a cidadanía. En medicina interna, os pacientes están ingresados, xa están anuladas as consultas, que iso consideramos que non é a solución, que un parche e pode ser un parche que solucione a situación de sobrecarga laboral, pero desde logo crea un problema cos nosos pacientes que nós non queremos asumir. A situación, segundo eles, empeorará nos vindeiros meses co inicio do verán. Nos no verán a nosa poboación aumenta, a poboación desplazada tende a ir menos ao centro de saúde porque non ten o seu médico de referencia e a utilizar máis os servicios de urgencias, pois xa sabemos o que vai a pasar. Tamén reclaman o pago da xornada complementaria que realizan a maiores, que lle foi prometida, pero que aínda non cobraron. O ano pasado, todas as horas que fixeron de máis están sin pagar. Ahora nos dicen que pagan para o mes. Bueno, como tamén nos dixeron que se pagaban en xaneiro, tamén nos dixeron que se iban a pagar en marzo, hasta que vexamos nas nóminas que están pagas, se nos pide, as médicas de urgencia se lle pide que fagan horas de máis, e despois non se pagan. Non lle vemos sentido a isto, porque iso xa non é falta de médicos, iso é maltrato ao personal directo. Ahora dicen que se paga o mes que ven, alegrámonos, pero de todas formas consideramos que non é de recibo que se paguen con 7 meses de retraso. Ante esta situación anuncian que seguirán coas movilizacións, previsiblemente cunha xornada de peche no propio hospital para as vindeiras semanas.